continuar coas lecturas de outubro de 2010, quedaron nos 3 desas lecturas pendentes, vamos a proceder a comentalas agora. A primeira delas é Bandera Roja, Historia Política e Cultural del Comunismo, de David Priestland. Este é un libro que saiu en, penso que 2009, e foi dunha serie de libros que saíron no aniversario da caída do comunismo, 1979, quero recordar ben, pois 20 anos despois. Entón, hai varios que saíron, como digo, é un tema de todos xeitos bastante habitual nas librerías e nas coleccións históricas. Eu teño lido unha morea de libros sobre este tema porque me interesa moito, como ben saben todos os que me coñecen. Ben, entre todos os libros que lín sobre o tema, e lín moitos, este é un dos mellores, sen lugar a dúbidas. Como vedes, ten 5 en todas as escalas. Ten 5 na escala de pervivencia da memoria porque me lembro moi ben dos seus contidos. E isto podría ter trampa porque sobre este tema, sobre a historia do comunismo, sei moito porque lín moitísimo. Entón, a cuestión sería que lembro exclusivamente deste libro. E lembro bastante. Hai que dicir que este Priestland é un historiador na Universidade de Oxford e como case todos os historiadores anglosaxóns que publican libros, sobre todo os británicos, que publican libros non só académicos, senón para o gran público, hai unha moi británica vontade de estilo na súa escrita. É dicir, está escrito moi ben, lese estupendamente e ten un plus a máis que eu agradecí moito, que cada capítulo está introducido por un produto cultural asociado ao tema de dito capítulo, ou unha obra de teatro, ou unha película, ou unha novela, etc. Non? De feito, estas citas culturais están moi ben imbricadas co capítulo e deron a parte un repositorio de un canon pequeno de películas e libros, algúns dos cales xa lera, outros non, que me quedan pendentes de ler para o futuro. O sea, un dos mellores libros e non só un libro instructivo e interesante, senón que che leva a outros libros, e este é claramente o caso do libro de Priestland. Bueno, como dicimos, o título é Historia Política e Cultural do Comunismo na traducción española, e iso é exactamente o que empeza pois, no século XIX, creo que un pouco antes, empeza xa falando de Babeuf, a Revolución Francesa, a conxuga dos iguais, céntrase moito na historia soviética, porque o autor é sovietólogo, e iso foi unha das críticas que se lle ten feito a este libro, que as partes históricas sobre o maoísmo ou sobre as revolucións no terceiro mundo pásanse un pouco como máis rapidamente ou de pasada, pero bueno, é unha perspectiva que acaba coa caída dos régimes soviéticos e do socialismo real. Como vos digo, é unha historia bastante global que se ten que sintetizar nunhas perto de 700 páxinas, que pode parecer moito, pero por un tema tan amplo, pois evidentemente vai a ser restrictivo. Pero eu penso que a relevancia intelectual deste libro é moi elevada. Dache unha perspectiva moi boa sobre a historia do comunismo no século XX, sobre as distintas correntes dentro do propio comunismo, as distintas tendencias dentro dun mismo movimento comunista, por exemplo, as tendencias máis utópicas e mobilizadoras, pero tamén sanguiñentas, as tendencias máis pragmáticas e modernistas, as tendencias máis nacionalistas e conservadoras. Como vos digo, é un libro eu recomendaría a todo o mundo. A súa influencia sobre min é por a lectura moi alta. Como vos digo, levoume outros libros e casi seguro, eu creo que xa o lín polo menos 2 veces e seguramente o lea outra máis. E xa a prova do 9 de que é un bo libro e que non só o merquei para min, senón que o agasallei a un bo amigo. Entón, un libro excelente, non? Lín algunha reseña que o criticaba dicindo que como inclúe todas esas referencias culturais secundarias case ao mesmo nivel que a historia primaria, pode resultar confuso para unha persoa que non é experta sobre o tema, para saber que é o importante, que é o accesorio. Pero, bueno, téndose en conta, quizás diría que, vale, pois podría aceptar co mellor é un libro para alguén que xa sabe algo ou bastante do comunismo, quizás, e quere saber un pouquiño máis. E ver esa faceta cultural interesante. O segundo libro é As I Crossed a Bridge of Dreams, de Sarashina, traducido por Iván Morris. Creo que a traducción original é de 1970-71. A edición que eu lín é a que aparece aquí, a edición de Penguin Classics.
Que é este libro? Bueno, pasamos da historia contemporánea á literatura xaponesa medieval. O libro de As I Cross the Bridge of Dreams é unha traducción do Sarashina Nikki, o diario de Sarashina. A literatura medieval xaponesa é un tema fascinante, eu amo profundamente. E ten unha característica chamativa, que no seu período de máximo esplendor, nos anos centrais da era Heian, sobre todo a partir do ano 1000 da nosa era, é unha literatura aristocrática, cortesana, civil, é unha literatura escrita moito por mulleres. Casi todas as mulleres que escriben estes textos, ou seja, casi todos os textos xaponeses que se escriben nesta época están escritos por mulleres. Os homes, por exemplo, ainda escribían en chinés, sobre todo os cortesáns. Entón, as mulleres crean unha literatura de novelas, de diarios, que reflexa moi ben a vida aristocrática na corte imperial, e cunha sensibilidade estética e cunha inclusión de poemas que é algo realmente engaiolador. Entón, este libro, o Sarashina Nikki, é un destes diarios. A pesar da importancia que tiñan as mulleres como creadoras, seguían tendo unha situación relativamente subordinada. Unha das mostras desa subordinación é que non sabemos o nome do autor deste libro. Este é un diario poético que se soe chamar o da Dama Sarashina, por unha referencia que aparece no medio da novela. Sabemos que era filla dun aristócrata chamado Takasue, da aristocracia mediana na corte, a chamada clase Zurio, que tiñan que ir a gobernar as provincias, o cal, aunque era unha oportunidade de enriquecemento, era tamén un motivo de tristeza, porque se tiñan que alonxar da corte e do mundo cultural da corte. Entón, o diario de Sarashina é un diario desta mulleriña, é a filla dun aristócrata, contanos pois como é a súa vida na corte. É unha rata de biblioteca, entón xa con isto xa o personaxe desdibuxa esa fronteira entre o personaxe e a figura real da diarista, non? Pero, bueno, só con feito de que sexa unha rata de biblioteca xa ten gañada a miña simpatía. É unha forofa da mellor novela Heian, casi contemporánea dela, a novela de Genji. Por exemplo, unha das súas fantasías que consigue, unha das súas ilusións que consigue satisfacer ao longo do diario é poder ler a novela de Genji inteira. Pensade que nesta época non había imprentas, moitas veces os libros como a novela de Genji que se escribiran a man líanse pois en capítulos soltos, ilustrados. Entón, un dos desexos máis grandes da Dama Sarashina é poder ler a novela de Genji. Lembro-me bastante do diario, creo, polo menos do tono xeral e de algunhas escenas puntuais, por iso dolle 3 de 5. O diario ten un elemento enternecedor dende o punto de vista ibérico, se credes, en que a protagonista é un Quijote, é un Quijote total. Igual que o Quijote se volve tolo lendo novelas de caballerías, a Dama Sarashina namórase dos romances tipo a novela de Genji e os outros tipo romances amorosos que describían a corte imperial e cree esa historia. Entón soña con ser a amada dun aristócrata importante, intercambiar poemas con ele, vivir un romance apasionado. E lé moitísimo. E claro, o diario narra a frustración destes desexos e ao final acaba cun ton un pouco moi melancólico, non sei ata que punto sincero, no que a autora pois, desengánase un pouco do mundo destas ambicións ridículas e das fantasías literarias que tanto obsesionan de Nova. De feito, podemos dicir que este é un diario caro final de autocrítica, cando decide que non vai a seguir o camiño budista de desapego dos placeres do mundo e das obsesións do mundo, incluídas estas fantasías literarias que consumira. Entón, é un libro moi quijotesco, é breviño, aparte, lese bastante ben. É unha historia, un pouco divertida, un pouco triste, melancólica. A calidade estética e a relevancia intelectual, 3 de 5, quizabes, lino en traducción, entón sempre hai que ter isto en conta, pero quizabes dos diarios de Heian que lin estaría na parte de arriba, que non é definitivamente o mellor, o máis literariamente valioso, ou incluso culturalmente, pero está arriba, está polo menos na Liga de Prata. E toca un tema, como vos digo, moi universal, non? Que os perigos da literatura, que é un tema que me resulta a min personalmente fascinante. Influencia sobre a improbabilidade de lectura moi alta. Diría o 5 de 5 é máis a probabilidade de relectura que a influencia en min. A súa influencia, aparte de algunhas imaxes concretas,
quizás en reafirmar ese modelo, ese estereotipo da muller rata de biblioteca que é o meu ideal feminino en todas as épocas e lugares. Por último, vamos ao terceiro, mellor dito ao sexto ou séptimo dos libros que lín este mes. O terceiro na resume na memoria de hoxe, dos libros que rematei en outubro do 2010. Pois, neste caso, falamos do tomo 2 dos Cantares completos de Ezra Pound. A poesía de Ezra Pound, na súa traducción española, creo que hai unha traducción, recentemente saiu outra, pero había unha traducción que é a que se utiliza de base para edición de cátedra, que é a que eu lín, que é a que teño na casa. Edición de Amaral, que era un mexicano. Despois, esa edición era unha edición, entre comillas, a palo seco, só o texto. En cátedra contrataron a este anglicista importante que era Javier Coy para facer unha edición como as que fai cátedra, que dos Cantares é moi boa. O sea, é unha edición bilingüe onde as anotacións son masivas e ocupan casi a totalidade de todas as páxinas. Entón, bueno, iso é necesario para ler a Pound, porque é un autor cuya riqueza de referencias, tanto históricas como contemporáneas, nos seus poemas é tan masiva que sin un mar de notas, pois é simplemente un caos inintelixible. O problema é que Cátedra e Javier Coy publicaron 3 tomos dos Cantares de Pound, faltaballes un cuarto, pero temome que Javier Coy faleceu, penso que Cátedra non vai a rematar a edición, polo menos en moito tempo. Bueno, pasando concretamente aos contidos, os Cantares completos tomo 2 ten dous bloques de cantos de Pound, os chamados os China Cantos, que son basicamente uns cantos inspirados nunha historia de China escrita por un xesuita francés, creo, de Maya, que Pound leu e que máis ou menos mina, traduce parcialmente e poetiza para crear o que son os China Cantos. E despois ten un segundo bloque bastante grande que son os Adams Cantos, onde ven a fazer o mismo, pero cos textos de John Adams, o segundo presidente dos Estados Unidos. Entón, que é unha figura heroica para Pound á altura de Thomas Jefferson e de Benito Mussolini, que son os seus heróis. Sí, todos os que coñecedes a Pound sabedes que é un fascista inconfeso, e iso non, que é unha situación un pouco paradóxica para mí, pero bueno, eu sigo tendo que dicir que Pound é o meu poeta favorito no século XX, quizá ves o meu poeta favorito en xeral, con todo, e con eso. Pero bueno, pervivencia na memoria, pasándose aos detalles. Bueno, 555 en todo, non? Lembro-me moi ben dos Cantares completos, e lembro-me moi ben desta sección. Non é probablemente a mellor sección dos Cantares de Pound. Hai algúns mellores no seguinte tomo, no tomo 3, onde se inclúen os famosos cantos pisanos que compuxo cando estivo preso nun campo carcelario en Italia despois da guerra. Pero se te interesa China, vanche interesar os China Cantos e danche unha visión poundiana da historia universal de China. Máis cousas. Un problema que teñen os China Cantos, unha cousa que lles resta, ao meu ver, é que a transcripción que fai Pound dos nomes chineses tomade de Maya, entón é unha transcripción rara. Entón moitas veces, incluso se sabe, se historia chinesa, é moi difícil decidir, é moi difícil saber de quen está falando Pound. No que toca a calidade estética e relevancia intelectual é Pound, para min, o poeta máis importante do século XX, entón a relevancia é moi importante. A relevancia para min, ou sea, a influencia en min, moi importante tamén, cando eu empecé a ler os China Cantos xa estaba sinizado, xa estaba moi interesado, incluso obsesionado na literatura e na cultura tradicional de China. Isto só enfatizou ese interés. Quizás foi máis importante a parte de John Adams, porque eu non coñecía prácticamente nada de John Adams e agora si unha figura que aquí estou bastante familiarizado e que me interesa. Probabilidade de relectura moi alta, moi alta. Pound, como os digo, é o meu poeta favorito.
Penso que isto é todo por hoxe.